A ver, aí Nara Baliñas, imos facer entón a ecuación matricial que nos quedaba. A ver que coño un boli. Ben, aquí teño o boli, aquí teño a ecuación, vou facer esta ecuación matricial que quedou atrás. Ben, pois comezamos a traballar. Dice a menos 1 por x por b menos 2a igual a b cuadrado. O primeiro que fago é despexar x. Polo tanto, se queredes o fago en 2 pasos para que se vexa máis claro. A menos 1 por x por b igual a b cuadrado máis 2a. Este menos 2a paseino sumando. Vale, e agora teño que despexar x. Para eso necesito multiplicar pola dereita, meter por aquí, vamos a cambiar de cor, meterlle pola dereita b menos 1, vale, para que desaparezcan, e meter pola dereita a, para que desaparezca coa menos 1, de acordo? Entonces, x sería igual a que multiplica a b cuadrado máis 2a por b menos 1. Entendido? Meto a pola esquerda para que desaparezca con esta a menos 1 e entón teño que meterla igual aquí pola esquerda no membro, en todo o membro. E b menos 1 pola dereita, entonces quédame o x soliño porque isto desaparece e isto desaparece e quédame isto así vestido. Ben, bueno, pois xa teño o que quero calcular. A dame o enunciado. B dame o enunciado, pero bueno, necesito b cuadrado. Bueno, vamos a calcular b cuadrado. B cuadrado sería menos 1, 1, 0, 2 por menos 1, 1, 0, 2, que é unha matriz 2 por 2 que ten como elemento un 1, fila 1 por columna 1, por lo tanto 1. Fila 1 por columna 2 sería menos 1 máis 2, 1. Fila 2, columna 1, 0. Fila 2, columna 2, 4. Vale. Xa teño calculado b cuadrado. A teño e faltame b menos 1. B menos 1 hai que calcular a inversa de b. Menos 1, 1, 0, 2. Parto de a matriz B e aquí a identidade e facendo transformacións vou, en primeiro lugar, teño que facer un 0 abaixo que xa o hai, polo tanto, o primeiro paso ni siquiera o teño que facer, entón vou a facer o segundo paso, no que queda, uso isto como pivote e fago un 0 arriba, de acordo? Así que coloco a segunda igual e transformo a primeira facendo fila 2 menos 2 por fila 1. Fila 2 menos 2 por fila 1. 0 menos 2 por menos 1 dá 2. 2 menos 2 por 1 dá 0. O sea, 0 menos 2 por 1 son menos 2. 1 menos 0 por algo é 1. Vale. Moi ben, e agora divido entre 2. Por lo tanto, finalmente, multiplico por 1 medio, vale? E quédame un 0, 0, 1, e aquí menos 1, 1 medio, 0, 1 medio. Vale, moi ben. Pois, se non me equivoquei, pois esta é a inversa de b. Vamos a ver, fixen esta menos esta por 2. Esta menos esta por 2 quedaría 2, 0, menos 2, 1. Vale, sí, aí a temos. Ben, esta é a inversa de b. Por lo tanto, xa teño todo para construir a matriz final. b cuadrado máis 2a, vamos a escribir b cuadrado máis 2a, sería b cuadrado máis 2a. Aquí teño a, por lo tanto, 2a sería 2, 0, menos 4, 2. Por lo tanto, b cuadrado máis 2a é a matriz 3, 1, menos 4, 6, non? 1 e 2 son 3, 1 e 0 é 1,
0 menos 4 e 4 e 2 son 6. Vale. B cuadrado máis 2A é esta matriz. E, polo tanto, xa podo escribir x. X sería A, que é un 0 menos 2, 1, A por B cuadrado máis 2A, 3, 1 menos 4, 6, por B menos 1, que sería menos 1, 1 medio, 0, 1 medio. Vale, pois esta é x. Como a calculo? Bueno, pois calculo o produto de dúas e o resultado multiplico pola terceira. Polo tanto, elemento 1, 1, fila 1 por columna 1. 1 por 3 más 0 por menos 4. 3. Elemento 1, 2, fila 1, columna 2. 1 por 1 máis 0 por 6. 1. Elemento 2, 1, fila 2, columna 1, que sería menos 6 menos 4, menos 10. E finalmente elemento 2, 2, fila 2 por columna 2, sería menos 2 máis 6, que son 4. E agora isto multiplico por menos 1, 0, 1 medio. 1 medio e obteño elemento 1, 1, fila 1 por columna 1, menos 3. Elemento 1, 2, fila 1 por columna 2 serían 3 medios máis 1 medio, por lo tanto 4 medios, que son 2. Repito, 3 medios máis 1 medio, son 4 medios, que son 2. Ahora, fila 2, columna 1 sería 10, e fila 2, columna 2 sería menos 10 medios máis 4 medios. Menos 10 medios máis 4 medios son menos 6 medios. Menos 6 entre 2 son menos 3. E esta é a matriz final. Ben, espero que se entendera ben. Hai nada liñas que me pediches ti que fixera isto e o resto, porque me quedou atrás do boletín preabau de matrices. Veña, espero non terme confundido. Se me confundín en algo, decidesmo en clase. Veña, chao.